Moi boa xente, un día máis. Por que puxeche cara de sorprendido? Gústame poñer caras, mou. Sí. Hoxe ímonos sorprender moito porque creo Hoxe que é o día máis esperado da comunidade Para ti. e dos clubes galegos. Sí, Porque hoxe imos imos reaccionar as nosas prediccións de principio de tempada. de principio de tempo. De todas as categorías. De todas as categorías. Pois imos aló. Bueno, Eros, vouche deixar a ti levar por completo o vídeo. Sí, porque Adiante. eu fixen as contas, fixen ese traballo de volver cara atrás no tempo e vou poñer un pouco as normas de puntuación porque son as mesmas co ano pasado. O que pasa que este ano incluín unha táboa xeral para ver quen é o campeón Xeral. de verdade. Pero escoita, fixeches as normas para beneficiarte ti. No, Lóxicamente. Non ganaches ti? non o sei. Ai, O carallo. igual que o ano pasado. Vamos repasar. A ver, vamos a repasar. ver. Está todo feito ben matemáticamente. E as normas puxéronse perfectamente. Bien. Vale. Un punto é clavar completamente a predicción. Ajá. Vale. Hai unha excepción, Que pero chama ben a ti? No, Ah. pero mereceo por mérito. Dani Cabo. Sí. Medio punto por clavala parcial. ¿Por qué? Que pelota é, Porque tío? non dixo ascenso da Udo, pero dixo playoff. Y, vale. Eso merece un punto Que extra. clavou perfectamente. No, clavou inda o que playoff, non un dixo. punto. Un punto. Claro. No. Merece Sí, un punto eu entendo extra. que sí, joder. Merece Claro. un punto extra porque era unha fumada histórica. Sí. Pero eu supe Pero no no, ver, mou. Si nos Pero no, poñemos a porque eso- despois repasaremos. Claro. Medio punto clavala parcialmente. Esto quere decir, sobre todo, hai no fútbol profesional veremos uns casos de clavala parcialmente, Claval, e noutro caso que é o dos descensos por arrastres. Ese descenso por arrastre conta medio punto. Non é Por pleno, ainda ostras. se pode salvar. Non é pleno eso. Os, Non é eu non o pleno. vexo, Eso xa o fixemos o ano pasado. Ainda hai que esperar. Por eso non é descenso O sea, como o tal. é Viveiro, un por exemplo, sería un descenso. O Viveiro está salvado. O Silva, que dices, Daniel. é o Silva. Pero, e se despois baixo o Arenteiro e tal? O Silva é medio punto. Vale, claro. Eso Para beneficiar... perjudícame a min e beneficia a Eros. A min persudícame tamén. Xa Eu o veredes. Silva non o metín. Xa veredes. Veña. E logo, si se clava o Pichichi un punto, Eso nada. si se clava o Pichichi e os goles, 2. Home, aí eu creo que o que Todo de acordo. debería gañar a persoa que máis se achega. Me va, claro, Eso o é- certo piche os goles e debía ganar todo. porque Eso está máis é en imposible. caso de desempate. Para desempate nas ligas particulares Moi ben pensado. desempatarán a maior cagada ou o Pichichi. Veña, va. Vale. Moi ben pensado. Por onde empezamos? Polo fútbol profesional. Ja. Fixemos en TikTok unhas prediccións Primeira división. de Celta e Depor. Ostras. E comezamos co Celta onde ninguén sumou ningún punto. Bueno. 0. Que dixemos? Eu dixen Europa, pero como campeón de Copa. 0. Cabo dixo media táboa, Como que pero, Europa non é cero. pero dixen como campeón de Copa. É que me... Que era o método era ese, non? Claro. Vale. Así que 0. Cabo dixo media táboa, pero con título. 0. Vieito dixo un décimo en Liga e gañar a Europa League. 0. Ostras. E Mou dixo 16º e sufrindo ata o final. 0. Non estaba mal tirada para os outros 11 equipos que quedaron por detrás do Celta, porque foi unha salvación agónica. Sí. E o Depor. Aquí quemou... Pero tamén dixen que se pasaban fase de grupos en Europa League. Sí. Moi... Ten medo das turbas del chistes que de Twitter, Mo. Claro. Depor. Porque hai moita conta falsa por aí. Depor. Cabo suma 0 puntos porque dixo playoff e non se mollou. Claro. Vieito dixo É que, 0. é que non era obligatorio mollarse como tal. No, pois Eu Bueno, era playoff bueno. con miras ao ascenso. Sempre se... 0 puntos. 0 puntos. Vieito 0 porque dixo playoff, pero sin Cheira ascenso. a fracaso. Dixo, Cheira a fracaso, foi a frase. Cheira a fracaso. Si pincha en Valladolid. Tanto Mou como a min sumamos medio punto. Por qué? Eu dixen ascenso
Pero en playoff, clavei o ascenso. Pero Clavei o ascenso. Mollouse. Pero eu non me mollei. Eu Pero a ver se mollado. Se non te mollas, pois non sumas, Pero escoita, evidentemente. se dixeches playoff, Ascenso en playoff. Pero entonces Pero non pero acertaste. dixen ascenso. É que non acertaste, Pero non acertaste, ningún no. dos dous. Pero acertei ascenso. ninguén está de acordo contigo, Ars. E Mou tampouco. Mou dixo ascenso con récord de puntos. Dixo, pero suma medio punto porque verdad. dixo ascenso, Claro. No, pero con récord de puntos é como campeón. Para mí, foi cero segundo. puntos. 0 puntos para todos. No. Medio punto para Mo e para mí. Bueno, veña, Non vai afectar. Beneficiando sempre a Eros López. No. E ahora sabes gañando ti de casualidade. Pero despois rebato. será porque te jodeu despois, xa, en algo. a ver. Bueno, o que é o ranking do fútbol profesional, pois Mou e eu temos medio punto. Que decida a xente os comentarios quen ganou. Eu. Sí, pero tú tes a cagada o 16º, que... Pero eu estaba entre primeiro e segundo. E ti dixaches de terceiro a sexto tes. Pero no Depor relucichete. Claro. O sea, no Celta, perdón. No. O Celta cagáchela ben. Salvou a categoría e pasou o grupo de Europa League. Que fallei eu. Avanzamos. Tiramos a primeira ref porque aquí sí que non hai empate. Non me acordo. Na última posición Sei o que dixen cada burrada. temos a Vieito con 2 puntos porque acertou a permanencia do Lugo e o playoff do Celta Fortuna. Tá ben, Que moi pasa? ben, moi Que ben. pasa? Salvou a Ourense CF, o Arenteiro, descendeu a Pontevedra e puxo de campeón de liga ao Racing de Ferrol. Pois pasa a Moi calquera, xa te digo. Sí, Moi ben. sí. Bueno. Bueno, Non sei, a mí non me parecía ninguna burrada. A larga O foi un burrada, cagado. No, non, non. No. O que pasa é que claro, o Orenteiro me lo Claro. diste, joder. Cabo, terceiro con 2 puntos. Xa outra vez beneficiando os dos grandes. Porque acertou. Si que é un man a man esto, O peixe grande. Acertou o descenso do Arenteiro e a permanencia do Pontevedra, pero playoff do Lugo e do Racing de Ferrol. Sí, é verdade. Cagadita. Foron, Pasa fixeron mala temporada os pasa dous. calquera sí. tamén. Pero Moi outra, quen adiviñou o descenso do Arenteiro? Todos. Sí. No, Menos eu. eu sumei 3 puntos, segunda posición. E que fixo este co Celta B? Non o metín en Permanencia. playoff. Non o metín en playoff. Vale. Eu sumei 3 puntos porque dixen a permanencia de Lugo e Pontevedra e o playoff do Celta Fortuna. Pero eu adiviña a permanencia tamén do Racing e do Lugo. Metínos en playoff, pero Pero metíchelos en playoff. vale. Bueno. Eu como cagada puxen que o Racing ascendía e que salvaban Arenteiro. Digo, e Ourense. eu o Lugo que metí en playoff, logo. Para Ti mí eu metíchelo... No. No, ti salváchelo 2. Entonces 3 puntos, non? No, permanencia de Lugo e playoff de Celta Fortuna. Ah, vale. para min Deixa falar, Eros deixa falar o protagonista. é todo para Eros. O Deixa falar ao campeón protagonista. da primeira ref foi Mou porque clavou os 2 descensos do Ourense CF Arenteiro, Está ben. o playoff do Celta Fortuna Está e ben. a permanencia do Pontevedra. Lieina, teño que recoñecelo. Sí, porque dixeches que ascendía o Racing de Ferrol e descendía o Lugo. Hostia, é que é unha barbaridade a nivel, sabes? É que Sí, sí, pero son 4 puntos. Quero, exactamente. Quero que deixes de falar ao protagonista. Son 4 puntos. O de Hoxe Lugo sí Mou- que- o de Lugo é cantada, é verdade. Hoxe Mou está con Eros, tío. Polo claro. que polo o de agora. E eu, nas pronósticos de Eros, non vexo moita diferencia cos meus. O sea, Sí, el 3 puntos e ti os 2. meus son mellores, de feito. Non. Bueno, pero tú acertaches menos que a mí. Punto. Ei, Xa está. ei, ei. Segunda ref. Aquí cambiaron as tornas. A amigo. cuarta posición é para Dani Cabo. Que dixo? Último. fracaso histórico. Campeón de Liga Bergantiños. É que acertaches o máis jodido, que era o playoff da Udo, do 8 puntos por eso. Debería Esa darme- borradaza. Eso non che debemos dar ese punto. Pero Porque xa é como unha- porque xa é un Moi triplazo. ben. Pero Moi si, ben. si non foi un triple porque justifiquei, no, e Pero perderon os 3 primeiros a ver, partidos e deu mi pero igual. espera. No, no, espera. muy Tú- bien. Sí. Tú ¿Qué? espera. ¿Qué? Tú espera. Bueno, a cagada xeral foi que todos salvamos ao Coruxo, nadie o deu en playoff. Correcto. Dixemos además zona Coruxo. Correcto. Acuñamos ese termo. Pero Fantolazo. Cabo Sí. meteu, atención. Campeón Bergantiños, Sarriana salvada Me equivoqueime. e permanencia do Fabril. Xa Nin ves. playoff. Claro, eu metería... Acórdame que me rinde ti cando rinte, dixeches pero Fabril. cambias o Fabril polo Bergantiños si son o mellor. Xa, Sí, ese, pero non o fixeches. Claro. É como di este de... Por eso non me yo. Oye, eu fago as prediccións para mollarme. Ese mi abuela E non tuve pasa- las rodas. Sí. Bueno, vale. Bueno, terceira posición, segunda posición, porque a verdad é que dixemos o mismo. Vieito de ti. Mourazos
lleu porque os dous puxemos campeón o Fabril, os dous dixemos que se salvaba o Bergan e o resto puxemos permanencia. Vale. Dos puntos. E o campeón por medio punto Da Sarriana. é Vieito. Fío que defendeu a Porque, Sarriana. no, puxo ascenso do Fabril, non campeón, salvou o Bergantiños e descendeu a Sarriana. Que pasa? Que descendeu tamén a Udo, pero da igual porque o trono da segunda ref é para Vieito. Todo moi tan relativo. Parabéns. Sí, me carguei a Udo aí sin contemplación, ¿sabes? Sin contemplación. Pero tranquilo, É verdade, que ahora chegamos xa ao Bueno, iba a andar aí, era Sí, o desesperado, sí. Sí, correcto. Un E recién además, ascendido. despois do inicio de tempada, está ben. Pero chegamos ao meollo da terceira. Aquí empeza o última cuarta posición para Vieito. Home. Con un punto. Menos un Bueno, debería ter. Atención. Cagadas xerais. Compos campeón, os 4. Bueno, é que aí- Arousa playoff, os 4. E Alondras playoff, os 4. Dios, É que chaval. Londres Que ben, o Londres empezou- parecía un equipo. No, Era un a ver, equipazo. Isto fixémoslo Ao principio cando de- iban 4 xornadas e o Londres iba en moto, tío. E aparte, Non, que é que moi foi bonito, en moto, tiña un eh. equipazo. Como A mí me que parecía non? un plantillón. Iban a Londres e Compos disputando Tiña de gratis. unha pero- das mellores plantillas. A mí me parecía un Nós plantillón, tío. Non contábamos co que pasou este ano en Cangas, que foron as lesións derivadas sobre todo tamén do tema moi Do céspede. do A ver, morrazo. ao que- final, que cambiaron. isto é moi complicado. Tras tocolles os plans por, efectivamente. Vamos a ver, estás mandando un triple que sabe Dios como acaba a liga. Tras tocolles moito a tempada. Efectivamente, Vieito, ti mandache un triple que acabou estratosféricamente ben. Un punto polo playoff do Estradense, pero metiches en descenso a Villalbés, Arteixo e Barco. E volvería a facer, si estamos outra vez a principio de temporada, seguro. Home, O Villalbés estaba con 13 xogadores ou 12 cando Do empezou a primeiro liga. equipo, sí. O Arteixo tampouco é que tivera moi boa pinta. Pero- E cal era o outro que me carguei? O Barco. Eles loitaban todo pola permanencia, Sí. de primeiro, Que eso é pasa? certo. Foron sorpresas. Aí E despois, bueno, sí. Sí. o teu goleador Sí, o teu goleador foi Pedrosa, Con cantos goles? dixo 22, foron 14 e quedou terceiro, me parece, ao final, así que bastante. Está mal. Pero non suma. Terceira posición para Mou, porque descendeu a Cambados e a Silva, o medio punto de arrastre do Silva. Está xogando a favor de Mou, é todo o rato. Sí, sí, sí. No, a ver. Espérate. Silva é descenso. Meteu a Somozas e o Barco en playoff. No, Barco non. Pero digo, o Silva si ascende o Boiro, galego. Boiro. O Boiro, perdón. Somozas e Boiro en playoff. Que eso é... Aí roubaron, mentira. A ver, eu somos tres boiro vías moi claros en playoff tamén. sí. Pero non entraron en Pero playoff. non entraron. Xa. E meteu de pichiche a Juan Cambón con 16 goles e acabou metendo 11. Bastante ben. Sí. Está ben, Sí, está pero ben. bueno. Está ben. Díchelle sorte a Juan. A Cambón. Espero darlle moita máis. Dianteirazo. Segunda posición para min con 2,5 puntos porque metín o playoff do Estradense, o descenso do Cambados e o descenso do Silva. Eso sí, metín Celtic en descenso e playoff do Montañeros. Eu tamén. Aí copieiche. Aí Cantos copiar. puntos fixeches ti? 2,5. E eu? 1,5. Solo. Home, que esperabas? Desastroso. Eu metín o Estradense en playoff. Eu creo que Eu fixen ben. puxen de goleador a Pape con 19 goles, foron 13. Moi ben. Tamén bastante ben. Guai. E a victoria na terceira ref é para Dani Cabo porque meteu en playoff o Estradense e descendeu a Cambados e Barbadás. Foi un único que O descendeu a único que Barbadás. descendeu a Barbadás. O caso máis fragrante este ano. Metiches Xa. metiches en descenso ao Barco e en playoff a Montañeros, pero metiches Pichiche a Pedrosa con 19 goles e foron 14. O Pichiche acabou sendo Adri Rodríguez con 18. Andime, O sea pero- que ti e eu quedamos a 1, pero levas o trono da terceira. Grande. Bueno, vamos a preferente. Gústame, pero o único trono que quería. O da Eu terceira. da primeira ref. Vamos a preferente norte. Estamos de momento cada un cunha vitoria, pode ser? O sea, de... No, eu dúas. Sí? Sí. Ah, bueno, claro, en O sea, o único que non foi Eros ao final. Fixo todo para ganar. No, foi Eros o único gañou que en logrou. segunda red. No, gañei eu en segunda red. Segunda ref ganou Vieito. No, No, O sea, tranquilo. fixaches a trampa. No, no. Tranquilo. Vai gañar agora. Preferencia. Preferente norte. Ademais, Ahora. ademais, na tabla xeral, fío que gaña el. Claro. Pero está bien, Preferente norte. Dani Cabo foi cuarto con 2 puntos tío. porque solo meteu o en playoff o Negreira e o descenso do Maniños. As cagadas. Santirso campeón,
pole Dumbría no playoff. Dumbría, Dumbría. Eu que sei, tío, era un triple de a ver se entraba que viña en boa dinámica, igual co da Udo, tío. Está ben, está O ben. pal de que quedou ao final? Pois salvaba Media a tabla. penúltima. Que borriu de todos aí. É verdad, falaremos deso. é verdad. Falaremos Falaremos moi deso. ben. O Eso Paul, está moi ben. o Paul deixouse ir. Bueno, Sí. Dani, ti sempre tes algo que dices. Miño en descenso, que se salvou, vamos, tranquilamente. Quedando. O teu pichichi, Diego Estevez con 24 foron 16. Ben. Bueno, ben. Está ben. Nos pechiches estamos aí. Bueno. Terceira Verás. posición para Mou. Porque Como que terceiro? estás empatado co segundo, Ah, por lo que... pero tes máis cagadas. No, eso é empate. No, No, pero é para táboa xeral, o sea, hai empate, Porque pero gane, por Eso que va ordenar. a ser tío segundo, aquí sí. Bueno, xa verás. Mou puxo en playoff ao Negreira e descendeu a Maniños e a Victoria, o único que os descendeu. E o Cebras. Victoria iba en playoff daquela. Sí, é verdad. Moi Pois ben venga, visto. punto Ben y visto, medio. A ver as cagadas, a ver as cagadas. Pozo para Miño e Paio Saco e playoff para Dumbría e Puebla. Pero por que te ríes de mí? Non se, Sí que me de madera. non se acordaba de donde morir. Cortamos vídeo. Acaba o vídeo aquí. Lamentable acaba de ser. A ver, O seu máximo goleador foi Diego Estevez con 28 goles e foron 16 os que bueno, meteu. está ben, está ben. Está ben. 20 cantos? 28 me 28. Pero contei Xa non é Messi, Contei tío. compa, contei Contache compa. copa, contache copa. Vieito, segundo, con 3 puntos. Playoff para Ordes e Santirso e descenso do Maniños. A gran cagada foi o descenso do Miño, pero coronaches este co Pichichi. Dixeches Cristian Liñares con 20 e meteu 2 goles. Eu non E metí gola. teño máis cagadas, A ver, Tú tes a ver, 4 e el ten. A ver, A ver, Cristian tú, lesionouse. A ver, Cristian Liñares lesionouse na xornada 3 cando leva 2 gols. Tes razón. E volveu fai un mes. Tes que se razón, liga a acabar. tes razón. Eu eso tamén o vou usar ao meu favor despois. Sí, sí. E o campeón fun eu con 5 puntos. Porque Carallo. metín campeón Olalín, Moi boa. playoff Negreira, Santirso e Ordes. Mou non Hostia, meteu o Lalín nin en playoff. nin en playoff. E descenso. Porque ahora- Unha máis do mestre de Melilla. E despois o meu código Lalín, manda güey. Sí, sí, aí hai tirre, Porque, eso hai tirre. a tempada pasada joderonme que eu metí no salto. E entonces Foi para devolver, ¿no? Claro, é a camiseta máis bonita que temos, con diferencia. Sí. A do porquiño, a do porquiño. A mí gusta máis esta. E, O do porquiño. e o quinto punto meu foi o descenso do Maniños. O sea, playoff por dáchelo, non? Casi. Faltou. Bueno, faltou. No, por dáchelo. Faltouche no. Orden. Que dixes? Santirso, Ordes, Faltou Negreira, Movetazos. Lalín. Ah, Faltou bueno, Movetazos. Tío, non contamos bueno, nada claro, co Betán. Sí, nada. xa, E era cero. un equipo Creo que houve algún playoff, pero Moi potente. no, minto. Tamén a Non houve sensación que playoff. deixou o Betanzos o ano pasado é de equipo que estaba En terceira, barrena, en terceira, de Claro, feito. e baixou así, sabes? E de feito non empezaron ben o ano, foi Por a eso segunda non volta. metimos, por eso non metimos. O meu máximo goleador foi Diego Estevez tamén con 21 e foron 16. O Pichichi, Alberto Freire con 23, quedaches a un gol de acertar a cifra. Sí, pero eso da E igual. con eso nada. Quedei último. Nada. Un día máis. Quedei último en todo. ¿no? Preferente Sur. Preferentes Preferente sur. Animalada. Gañaría eu a preferente sur. Cuite de descendín o Mourazos. Eu creo que gañei eu esta. Mourazos. Déxame forte. Último con 2 puntos. Pido perdón, Atención, é que isto é Sí, increíble. podes dicilo en alto. Porto veña. Novo. Descenso de Umia e Tide. Bien. Esos son acertos, Acertos. Sí, sí, sí. Creo que acertamos todos, Bueno, atención. Playoff. Areas, Porriño, Alerta Navia e Céntez. 0. No, nin cerca. Pero o líder estuve en cerca. A ver. Quen puxeras? O Atios. O Atios. É verdade. Estivo foi o moito único en puxar. tempo- Moi ben, esa estuvo moi ben. Descendiches ao Porto Novo que Sí. acabou quedando segundo. Sí, acórdame. Moi potente Porto Bueno, Novo. atención. Acórdame. Máximo goleador. Aquí ten que poñer corte, Darío. Pon o clip. Que poño clip e non hai palabras. Sí, é bueno explicar. A ver. Adri Fernández Veloso docente, apunten este nome. Foi a frase de modo, Foi a frase de Mor ao que dixo e vai acabar con 14 goles. E vai estar moi barato, Pichichi. Bueno, xogou 4 partidos e meteu un gol. Claro, tío, ao final ti se faz a proporción.
que non puido xogar máis, pero é un xogador que che garantiza pues, 12 goliños por... De que coñecías ti? A miña historia é moi larga. Sabe Dios. Que lle pasou? Non o sei. Non o comprobamos. Entendo con a lesión. Claro, seguro, 4 o partidos. traballo, o que sea. Se non, iba a estar aí na pomada. Que cabrón. Sabe Bueno, Dios. terceira posición para Vieito, con 4,5 puntos. O non está mal, Moi A ben. diferencia do último, xa... Sí, a verdad que ti preferente Moi ben, sur, horrible. fíxete, sí. Playoff de Lemos e Atios e descenso de Umia, Tide e Cented. Esos son 5 puntos. Descendeu, o 4,5. Cented non descendeu. Arrastre. Ah, claro. Por eso son Arrastre. 0,5. Por eso 0,5. Ui, a min esa non me E gusta. o protólogo de que puxo? Non o puxo logo. No, non o puxeches. Puxeches o Moaña en playoff e o Areas campeón. Fumado historia. Javi Vila, además, no máximo goleador, non quedaches cerca no nome, pero Javi Vila 19 goles e acabou metendo 17. Creo que tamén Moi metín ben. eu a Oye, Cultural ben. Areas de Oye, primeiro. eso, Anduve aí. Non sei se metería o Areas de primeiro. Bueno, O Areas hai tiña bo un equipo. empate no liderato. E gaño eu. No. Porque vou explicar agora. Verás, Segunda verás. posición para Dani Cabo, 5 puntos. Playoff do Antela. Solo por eso, só por eso. Espérate. Quieto, a maina. Descenso de Tide, Umia e Choco e Pichichi Fito. Sí. Pero ti dixeches 18 e foron 23. Ajá. Como cagadas así tal, metiches ao Cente de en playoff, co Porriño e o Cultural Areas e o Lemos campeón. Eu teño tamén 5 puntos con playoff do Lemos, descenso de Tide, Umia e Choco e Pichichi de Fito. Pero eu dixen 24 e foron 23. Ah, está ben, está ben. Perdiches. Sí. No, pero bueno, está. son 5 puntiños igual. Eu dixen Areas campeón e Moaña, Porriño e Valadares en playoff. Cagadas tamén. Un baño de que quedou? Home. Media Estivo, tabla. pero media sí, tabla, ao final, sí. pero estivo sufrindo gran parte do Xa. ano. E Valadares igual. Bueno, No, estivo Valadares máis estivo cómodo, tranquilo, pero tranquilo. estivo- Sí. Tabo xeral. É o último, creo. No, eu creo que son eu. Bueno. Ou Vieito, No, Vieito non. Hai un triple empate a 13 puntos. No, na última posición. No, Este baño, espera, vamos a ver. os tres, Eres tú que a ti. os tres con 13 puntos e ti gañador. Sí. Mira. Que Acá Sí, no foi Que fácil. no. Explícate. Mou 13 puntos, Vieito 13 puntos, Cabo 13 puntos, Eros 18. Aí estás a explicación, xa está. Non hai nada que... 18. Ostras, pero eres un máquina. 18. Me cago en Dios. Moita diferencia. Sí, Home, sí que hai, sí. Saquei 10 puntos en preferente Claro. Nada. e non, o sea, quedei segundo e terceiro en todas. Xa, vexo eu. Sin gañar nada, é un tipo que sempre aporta. Ganei as dúas de preferente. Precisamente por iso fixo a inventiva de Dos clasificación puntos, xeral. Sí. No, que a No, xente- porque ganei as dúas de preferente. Sí, Que a xente xude, que a xente xude, que a xente xude. Aí está a táboa. Pois moi ben. Mou 13 puntos, Sin- Vieito 13 puntos, Cabo 13 puntos, Eros 18 puntos. Sinceramente, E, ademais, estou orgulloso. o día que veña o playoff, Tens que facer un vídeo así. sendo o único que meteu o Arteixo na final, xa non digo ganando. Na final, A verdade é que sí que te luces, Sí, sí. este ano lucime. No, Como é? aparte- Como é o tipo este que fai predicións? Nostradamus. É un can. Eros damos, ou como é? É un pulpo tamén hai que fai O polpo Eros, O polpo Eros. O polpo, dixo. O polpo. Acertamos máis que o ano pasado, Sí, creo. moi ben. O sea, bastante Sí, ben. no, Notase bastante que hai ben. unha progresión, Afinamos controlamos máis. moito, Sí, Sí. moito máis. Pa, ano mellor. Do ano pasado non teño a táboa xeral, Gañei. Eu non creo que non me acordo non como creo fora, eso de que pero jugaban no Non mellor. había xeral, non había xeral, fixéramos as particulares, pero Moi non ben. me acordo de como fora. Evolucionamos, Pois, non? Gran traballo, Eros. Progresa adecuadamente. Enhorabuena pola vitoria Sí, e nada máis que decir, eu encantado de empatar con vos, Sí, a verdade que sí. Sí, O que arroupado. o que queríamos era escapar ya a última plaza, conseguimos. Sí, para mí non nos fomos conseguimos no Eros solo. Somos segundos. Sí, Claro, depende somos como mires. empate no Claro, segundo posto. ahora Somos se vos segundos na Liga de dice Dous. contra quen empatastedes, pues xa podéis decir, pues contra Mo, Vieito. Claro. Pois aí foron as nosos, as nosas reaccións aos pronósticos con un gran traballo deros, como Sí, sempre. hai que decir que moi
Perdón. De nada. Perdón. No, de nada a equipos como Villalbés, como Portonovo. No, digo disculpas aos que metimos arriba e quedaron abaixo. Sí, pero sobre Gafadas. todo, No, sobre todo de ten que pedir nada. disculpas eles a nós. Sí, Por engañaron. deixar, claro. Bueno, Pero sobre todo de nada a todos os equipos que evitamos gafar e puideron subir. moi ben. Ai, todo o Pois playoff sí que vai ser. Pois nada máis, non? No, do playoff. Veremos. Están aí as prediccións por nas redes sociais. De nada, Antela. Nós, como sempre, aquí seguiremos facendo prediccións e tamén Falando do fútbol. Que máis? Nos gusta.